Tal e como se agardaba, a Pobra sobe a nivel medio, como tamén o fan no Barbanza, Boiro e Portodosón. Na vila pobrense, o número de casos activos a día de hoxe é de 31 a 14 días, cunha incidencia acumulada que se achega xa aos 300. Dende o Concello valoraron positivamente a medida e o feito de que Sanidade deixa o municipio a un nivel medio. Valoramos positivamente que finalmente o nivel no que vamos a quedar non é o nivel de restricción alta que correspondería se aplicando os criterios que se veñen aplicando desde fai meses, sino que nos corresponde o nivel medio. É un alivio para a hostelería, por exemplo, porque xa non teñen que pechar o interior, quedarían o 30% no interior, 50% no exterior. Hai outras medidas que se van a aplicar, que xa digo, iremos estudiando máis pormenorizadamente, como de reducir o número de persoas por grupo e outras medidas que veremos como nos afectan e como funcionan. No Concello non está evolucionando ben, estamos en 31 casos a día de hoxe que se concentran nos últimos 8 días. Eso significa que durante os próximos 6 días non vamos a baixar nada. En todo caso, subiremos, se aparecen novos casos positivos, que é o esperable despois de realizar unha nova cribaxe a xente de entre 16 e 30 anos, e mal non recordo, 29 anos. Como a medidas extraordinarias, o Concello decidiu suspender todas as actividades culturais e festivas organizadas para os próximos días, alo menos ata o próximo 26 de xullo. Por lo tanto, vamos a analizalo e o día 19 reconsideraremos se volvemos a poñer en marcha os Sons da Vila, a Semana do Mar xa estamos buscando data, ou outras actividades de cultura que se fan no Cantón da Leña ou nas prazas da vila, e que son necesarias un pouco para revivir todo o sector, para darlle vida ao Concello e que esa hostelería que se ve tan afectada pois teña clientela, non? Estes días estarán tamén pechadas para uso público entre as 12 e as 6 da madrugada o Parque do Castelo, a Praza Alcalde II Durán, os xardíns de Valle Inclán e todas as praias. Polo menos, eses cartéis que vamos a colocar indicando que vai estar pechado o Xardín, o Parque do Castelo, as praias, a Praza Alcalde II Durán, todas esas zonas que polo menos a mocidade o vexa, que sepa que isto non pasou e que se o van a facer outro lado están claramente indo en contra das directrices de prevención frente ao COVID. Por lo tanto, un pouco que todo o que está pasando sirva para volver a concienciar a xente, non? O volume total de casos na área sanitaria Santiago Barbanza sitúase hoxe nos 671, 94 casos máis ca onte. Aínda sen ser preocupante polo de agora, empeora tamén a situación nos hospitais. Hoxe son 6 os pacientes ingresados por COVID, aínda que todos eles están en planta convencional. Boiro é un municipio da zona do Barbanza que presenta peores cifras, 74, 8 máis ca onte. Ribeira ten 46, 11 máis, Portodosón 26, 2 máis que na xornada anterior, e Rianxo 19, 2 casos máis tamén ca onte. O resto de municipios, Muros, Outes, Noia e Lousame, mantéñense polo de agora na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días.